As bicicletas tomarán as rúas da Pobra o domingo 12 de xuño. A Concellería de Deportes decidiu este ano retomar a celebración do evento, que ten como principal obxectivo fomentar hábitos de vida saudables ao tempo que promove o uso de transportes non contaminantes. A principal novidade desta edición será o sorteo dunha bicicleta xunto con outros agasallos. Este ano, como novedade, se regalará unha bicicleta e haberá tamén algún outro agasallo donado por algún comercio. E bueno, como sempre, ten esa vertente solidaria, non? Que é, pois, todo o que se inscriba para a proba aportará un quilo de alimentos non perecedouros. A saída terá lugar ás 11 da mañá dende a Praza Maior, onde se poderán tamén recoller os dorsais para participar nas rutas e no sorteo de premios. Haberá dous percorridos, un para menores de 8 anos, de 1,5 km, e outro máis longo para os maiores. A continuación saldrá o percorrido grande, que será de 12 km e medio, e percorrerá diferentes vías do concello, urbanas, e irá percorrendo o rural. Farase unha parada en Cabío, donde haberá un habituallamento para todos os participantes. A ruta rematará na Praza Maior, onde terá lugar a entrega de premios e unha xincana para os cativos. Tamén se procederá á entrega dos alimentos doados á Cáritas parroquial.